Moitas gracias por vir a este acto informativo da polémica Lei de Augas que tanto impacta no medio rural galego. Temos hoxe con nós aquí a Gonzalo Castro, que é o abogado do BNG, que aparte de ser o abogado do BNG é o futuro alcalde de Ordes, porque é o candidato en ese concello tan importante. Eu non quixera deixar pasar esta oportunidade, vou ser breve para que logo entre en detalle e debulle a Lei de Augas, de comentarnos un pouco así por riba o traballo do BNG estes 4 anos en Laxe. Todo empezou alá un pouco antes do 2007 con un traballo para nós de bastante calidad, porque fixemos cousas que sin ter representación no Concello o resto dos grupos da oposición, pensamos que non nos chegan nin a altura do tacón, non? Empezamos facendo unha iniciativa no Parlamento que conseguiu o desbloqueo do porto, desa obra que estaba parada. Os mariñeiros querían e deseaban e non se daba feito. Esa iniciativa provocou que se fixera o único que hasta ahora se fixo, que foi o dragado, non? Continuamos facendo outra iniciativa no Parlamento de Galicia co polémico tema do escarabajo, que tamén provocou que a Xunta contestara e excluíran ese tema do pexón, que agora o Concello recorriu. Outros temas máis importantes que conseguimos nos enlace foi a cesión do local da Casa do Mar para os minusválidos, para a Asociación de Minusválidos do Peñón, que logo a Xunta do Partido Popular tuvo o detalle de quitarlo, aducindo que implicaba o proceso de reversión que ten a cofradía de recuperación dese local, e nós insistíamos en que non tiña que ver unha cousa con outra, porque para a prova, aí está, non? O edificio está parado, morto de risa, en Laxe hai unha pila de asociacións que non teñen local, e o proceso de reversión da cofradía non se consumou, e vai xa un ano que esta asociación sigue sin local. Fai pouco tempo, o polémico tema este da area, que vedes todos os días no periódico, que o PP mete a culpa ao PSOE, o PSOE mete a culpa ao PP, e andan así. Nós decidimos tirar por outro camiño e levar este problema a Madrid, ao Congreso dos Deputados, por un lado, e ao Parlamento de Galicia por outro. Fixados que é curioso que o goberno do Estado, o goberno de España, contesta outro día, estes documentos todos están a vosa disposición, por suposto, contesta outro día culpando de xeito totalmente claro a Portos de Galicia, porque parece ser que hai unha lei do ano 88 que di, chamase sobre, non me acordo como se chama, criterios sobre impacto sobre praias, que di que o culpable cando se fai unha obra que provoca que unha praia se cambie se destroce, como pasou para Laxe, falando claro. O responsable é o que fixo a obra. Entonces, como o tema da praia de Laxe foi o porto que se fixera para unha empresa privada, capricho do don Manuel Fraga, provocou o que provocou, e agora Costas culpa a Portos, Portos culpa a Costas, non? Entonces, en este medio tamén pedimos unha solicitud de entrevista con o presidente dos Portos, que a día de hoxe non nos contestou, e agora imos pedir outra en Madrid co presidente de Costas, que vai apoiada a día de hoxe prácticamente por todo o tecido asociativo de Laxe, pola cofradía, polo colexio, pola hostelería, por todo o mundo. Nas vindeiras semanas, probablemente a semana que ven, imos levar ao Parlamento de Galicia un tema que aquí entraba, tocamos bastante, está afecta un poquinho, que é o tema da estrada a Braño, non? Que aí hai uns tramos que parece ser que a xente non está de acordo en que leve o ancho, e nós creemos que non leve o ancho técnico, e hoxe mesmo nos dixo o noso portavoz parlamentario Carlos Aymerich que esa disculpa que se está escoitando por aí que afecta dos Penedos, que non é verdad, que se pode facer outra cousa. A semana que ven probablemente presentaremos a pregunta no Parlamento e xa vos repartiremos unha fotocopia, colgaremosla por aí, do que facemos. Tamén nos vindeiros días queremos informarnos con detalle, porque parece ser que o tema do cementerio, polo que nos comentou moita xente, o Concello anda pedindo diñeiro adiantado, farase 2.000 euros, e nós queremos aclarar todo este tema. A día de hoxe non podemos opinar porque non temos a información, pero imos a buscar con detalle e daremosvos a opinión do Bloque Nacionalista Galego. E no medio de todas estas iniciativas, pois hubo un pouco de todo. Tamén conseguimos a primeiros desta legislatura que a Televisión de Galicia no mapa do tempo só nos parecía a Ría de Corme, parece ser que non se compartía con Laxe, salía, nos fixemos unhas xestións
e a día de hoxe aparece no mapa da Televisión de Galicia, aparece a lei de Cormelaxe. Protestamos tamén diante da Consellería de Infraestructuras, porque a sinalización da Coruña pa aquí pola Q55 Laxe non aparece, nada máis que aparece un pouquinho despois do último peaxe, e depois chegas ás seguintes rotondas e solo, esa carretera parece que solo vai a Buña, Malpica, a Ponteceso, o resto dos povos pois non existe. A día de hoxe non nos contestou a Consellería de Infraestructuras. Unha pila de mocións no Concello de Laxe que impactan na población, que o señor alcalde tuvo a ben non levar a pleno, como a gratuidade dos libros de texto, unha moción contra o canon eléctrico, o tema de Sogama, da recollida de residuos voluminosos, a base de salvamento marítimo en C, que a Xunta quería retirar, ou volve a facer, non foron a pleno porque o alcalde non quiso levar. Dúas mocións con respecto ás parroquias, a limpeza de rúas e viais, que tampouco tuvo a ver levar. E con respecto en concreto a Traba, como sabedes, o BNG goberna a coalición da Diputación da Coruña co Partido Socialista, e fixemos bastantes cousas por Traba, a pesar de que no seu momento non se venderon, ou outros intentan vendelas como que as fan eles, e non acepto.